como os mozos e mozas merecedes, estamos diante dun espacio cómodo, dun espacio que vai, sin lugar a dúbidas, a sacar de aquí moitísimos grandes grupos e moitísimas artistas. Un complexo, todo o que vemos aquí, que costou máis de 1,5 millón de euros, pero valía a pena invertir en cultura, invertir en música. Un espacio que é pioneiro na nosa cidade e en Galiza. Non existe en ningunha outra parte no noso país, en Galiza, un local de ensaios destas dimensións e con estas características. Ben a todos os mozos e mozas que estades detrás, que estades nos grupos de música, que estades nas asociacións de todo tipo e que estades aí sempre picándonos para que sigamos traballando e sigamos ofrecéndovos o que precisades, que o que cremos que temos que facer. Estamos convencidas de que o que temos que facer é darvos o que necesitades, non imaginar o que necesitades e pensalo dende un despacho, senón escoitándoos.